A ver, en este tempo non vos vou a decir todo, ¿no? Simplemente vamos a intentar facernos un par de preguntas e dar un par de respostas así básicas como para levar para casa. Se nos quedan claras tres cositas, eu xa me dou por moi satisfeito, vale? Entonces, as preguntas teñen un pouco que ver con por que nos preocupa o TDAH no ámbito escolar, ¿no? Esa pregunta básica. É dicir, cal é o problema co TDAH no ámbito escolar e que podemos facer, ¿no? Que cousas básicas podemos facer. Vamos a empezar pola primeira parte, por que nos preocupa? Bueno, isto xa o conocemos, ademais Javi e Iván vos lo explicaron genial, ¿no? Esos son os síntomas, ¿no? Os síntomas do TDAH, ¿no? Por unha parte a inatención, a desatención e por outra parte a impulsividade e a hiperactividade. Isto non é realmente o que a nos preocupa no ámbito escolar, nin a vos, tampouco os pais, tampouco é o que vos preocupa. Seguro que o problema, se fuchedes a buscar un diagnóstico, axuda, non foi porque o meu fillo ten todos os síntomas. Non foi realmente por eso, foi por unha cousa que decía Javi, que aclara o DSM-5 moi explícitamente, e é a repercusión. É dicir, os síntomas non son algo característico, como ter pecas, ser pelirrojo, son características. Non, os síntomas son algo que repercuten negativamente na vida da persoa. E no caso dos nenos, no ámbito familiar, escolar e social. Vale? Entonces, eso realmente é o que a nos preocupa, a repercusión. Fixadevos, eso é un estudio feito en varios países europeos e lles preguntaron a pais en que lle repercutía na vida dos seus fillos que tiñan máis de 6 anos e fixadevos onde era o ámbito no que máis repercutía na vida escolar, non sei se se lee, na vida escolar, aproximadamente a mitad decían que tiñan un impacto negativo importante ou moderado sobre as vidas dos seus fillos. E de tal maneira que se non houbera escola, se a escola non existira na nosa sociedade, seguiría existindo o TDAH exactamente igual, pero a súa repercusión para moitos nenos sería menor. E algúns pais che din, e algunhas nais che din que, home, se non hubiera cole, a cosa era máis fácil, non? Aínda que tamén existe un impacto familiar e social significativo, non? Pero, claro, a escola é un sitio que hai que atender de 9 a 2, hai que estar mantendo a atención e manténdoa non en eso interesante, el videojuego que nos decía Iván, sino en algo que ao mellor non me interesa para nada e que ahora, ademais, día profe que hai que cambiar a miña atención sobre esta tarea e pasar a facer outra de maneira arbitraria. E hai que ser capaz de manexar eso e xenerar unha motivación sobre eso, ¿no? Entón, eso é moi difícil para os nenos e nenas con TDAH. Desa maneira, o que vos decía, este señor, William Pelham, que é un experto así internacional sobre TDAH, el decía nunha vez nunha conferencia isto mesmo que vos digo eu, que é dicir, de que el decía, nunca nadie veu realmente para pedirme consulta sobre o seu fillo ou a súa filla polos síntomas. Por que veñen? Polo mal que lle vai na escola, polo mal que dinamitada que está a vida familiar, é dicir, pola repercusión. E polo tanto, decía el que esa era a causa pola que se solicita o diagnóstico e tamén ten que ser o noso obxectivo nas intervencións que esa repercusión que está afectando de maneira significativa a ese neno ou a esa nena se minimice, non? Se normalice. Non si este criterio de síntomas de se levanta del pupitre sin permiso, si antes pasaba 7 veces e ahora pasa 3, se redujo el síntoma. No, pero ese non é o noso obxectivo. O noso obxectivo é minimizar a repercusión. Porque se minimizamos a repercusión, ese é o criterio que temos para valorar que o estamos facendo ben, estamos conseguindo algo positivo. E en que consiste a repercusión a nivel escolar? Pois hai, digamos, 3 aspectos básicos. O primeiro deles é ese, o baixo rendemento, a baixa productividade. É dicir, os nenos e nenas con TDAH son nenos que traballan pouco e traballan mal, con mala calidade do seu traballo escolar.
A veces son lentos, outras veces non son lentos realmente, pero son discontinuos. Arrancan, paran, se distraen, non? De tal maneira que non rematan. É dicir, que di o profe? É que nunca remata cando os outros, ou as cousas nunca se rematan realmente. Non? E ademais moitas veces son traballos eso, de escasa calidade, no sentido que están chapuceiros, desordenados, deslavazados, con erros, non con erros porque non saben facelo ben, sino saben facelo ben, pero cometen erros en cousas que saberían facer, pero que non se fixaron. Non? E, polo tanto, son alumnos que hai que supervisar individualmente máis que os demais. Hai que darlle instruccións específicas, porque a instrucción que damos para toda a aula, todos se enteran, pero este alumno ou esta alumna non. Teñen mal rendemento nos exames e controis, e é un rendemento que é peor, é dicir, chega a nai o día seguinte e che di, Alberto, nos lo sabíamos, non? Que significa? Que o estuveron estudiando os dous e os dous o sabían, a nai e o fillo. E ese neno, ademais, chega a nai e lle dixo, Javi, que nota crees que sacarás? Un 8, non? E logo é un 4. Non? Porque rinden peor e controlan, eso que falábamos do funcionamento executivo, é dicir, o autocontrol sobre a miña execución, a planificación e o ver que tal lo estoy haciendo. ¿No? Eso se lles dá moi mal. E, polo tanto, rinden peor sabendo a materia. Teñen moitas veces problemas de relación cos iguais, especialmente en recreo, é dicir, en momentos non reglados, non? Poden ser recreos, poden ser cambios de clase, poden ser no comedor, etc. Non? E non porque realmente sexan máis agresivos, pero son moi intensos, son moi... vivencian todo excesivamente, non? E son impulsivos e, polo tanto, acaban metidos en todos os fregados que hai no patio. Co tempo acaban desenvolvendo, non todos, pero moitos deles, mal humor, carácter arisco. E, digamos, si decimos que seguramente estos aspectos teñen que ver co déficit atencional. Canta máis inatención teñen os nenos, máis problema teñen con estes aspectos. Sin embargo, a partir de aquí, ten máis que ver ca impulsividade. Canto máis impulsivos son, teñen máis problemas para cumplir as normas da aula. Hai unha pregunta que eu fago cando se trata de valorar un posible caso con TDAH. Para valorar esta parte, os que sodes pais e nais de un neno ou nena con TDAH, unha cousa que seguramente oíchedes moitas veces, sobre todo se xa ten unha certa idade. Si se centrara, fulanito, fulanita, ¿no? Bueno, lo haría fenomenal, es un niño de 7 y de 8, pero está suspendendo. ¿Por qué? Porque no se centra, ¿no? Pero tiene más, decir, sin facer ningún test, os profes e as profes distinguidos, os que sodes profes, os sabedes, que este alumno dá máis, é capaz, está rendindo por debaixo do que pode rendir. É un criterio para ver que existe realmente unha repercusión negativa no rendemento escolar. E a pregunta clave para isto é si cando ese alumno falta un día a clase está como unha seda, non? O din os profes, como se nota que falta Javi, non? Porque, wow, estamos nunha tranquilidade, non? Porque Javi perturba a marcha da clase. Entonces, eso, digamos, é o panorama diario, a repercusión a diario que calquera profe nos pode informar, e é o que busco cando valoro un caso, si se está dando, non solamente moi inquieto ou é moi despistado, non, sino é moi inquieto, moi despistado e ten algún tipo de afectación destas características, vale? A medio plazo, as consecuencias da páxina anterior veñen sendo isto, o atraso escolar, que a veces empeza moi pronto, outras veces empeza máis tarde, pero cada vez vai sendo maior. Tamén a progresiva falta de interese. Bueno, desto xa vos falamos, non? E a necesidade de máis atención. É un alumno ou unha alumna que necesita máis atención que o resto para que o rendemento sea non satisfactorio, pero polo menos aceptable, e para que o comportamento tamén sexa aceptable.
E, en definitiva, xa a longo plazo, se nos colléramos a un grupo de 100 nenos con TDAH, nenos e nenas, e outro de 100 nenos e nenas sin TDAH, emparellados, en que son do mismo colexo, el número 1 e el número 1 deste grupo, son do mismo colexo, teñen un ambiente sociofamiliar, cultural, económico, similar, o sea, son comparables estes 100 e estes 100, a única diferencia é que estes 100 teñen TDAH e estes 100 non. Ao cabo de anos, o que nos encontraríamos serían que os que con TDAH teñen peores calificacións, repiten máis veces curso, abandonan antes os estudios, reciben máis sancións disciplinarias, expulsións, etc., e castigos, e, en definitiva, ao final, o seu nivel de estudios acadado é menor que o do outro grupo. Isto non significa que todos van a ser homoxéneos nin neste grupo nin no outro, por suposto, vai haber un abanico e un abanico. Algúns deste grupo superarán aos deste grupo, pero como grupo, digamos, o feito de ter TDAH dache boletos para que teñas unha afectación a nivel escolar importante. De tal maneira que se conseguíramos ter algunha varita mágica que elimina o TDAH das nosas aulas, o noso traballo e, sobre todo, os resultados dos nosos alumnos mellorarían. Vale? Entonces, isto é un pouco o que nos preocupa nos do TDAH. E o que queremos mellorar, é dicir, o que queremos mellorar dese alumno é que se suspendía os exámenes, porque non se fixaba, ahora teña estrategias para aprobar os exámenes. Se non remataba as tarefas, que remate. Se non traía os deberes feitos da casa, que os traia. Se suspendía, que aprobe. Vale? Digamos, resumindo, non? As 3 esferas das que falamos, e decíamos que isto tiña que ver máis coa inatención, isto máis coa impulsividade, isto ten as dificultades sociais e a autoestima, a baixa autoestima da que antes se falaba, teñen máis que ver coa severidade do cuadro anterior. Canto máis severo é o cuadro globalmente, máis posibilidades existen de que aparezan dificultades de relación cos demais e, en definitiva, de forma secundaria, baixa autoestima ou problemas co estado de ánimo, etc. Mira, estes son resultados dun estudio publicado neste mes. E fixeron, é dicir, os autores intentaban ver se os nenos se afecta de igual maneira, perxudica de igual maneira os nenos, digamos, con un grado de desenvolvemento cognitivo normal, unha inteligencia mediana, que aos que son de alta inteligencia, cun cociente intelectual a partir de 120, non? Podía ser que o feito de ser moi inteligente amortigue e sabemos que é un factor protector. Ser moi inteligente se protexe desa repercusión, non? Ou, ao mellor, non, non? Que conclusión sacaron? Eu vos traio aquí esta, non? Que ten que ver co que estamos tratando. É dicir, o grupo de nenos e nenas con CEI maior de 120 con TDAH tiñan un rendemento que era similar aos nenos e nenas sin TDAH con a inteligencia mediana. É dicir, é como se algo fixera que a túa nota, por decirlo así dunha maneira global, caera 3 puntos, non? É dicir, polo feito de ter TDAH, non? É dicir, a túa inteligencia, o teu Ferrari, que se poñía antes a metáfora, non? É como para sacar notables e sobresalientes, pero sacas aprobados raspados, porque falta ese sistema de control de tracción que fai que te sallas en todas as curvas, non? Ben, e vamos entón coa segunda parte, que podemos facer a nivel escolar, non? Cousas así básicas, non? Hai unha parte que xeralmente os que traballamos no ámbito escolar coñecemos, non? Pero digamos, para os que sodes pais e nais, pois o mellor é máis descoñecida, que non é o que fai o titor, o profesora do teu fillo, senón o que se fai e que se debe facer a nivel organizativo do centro, non? O centro ten unha estrutura, os centros escolares teñen unha estrutura, teñen uns equipos, se traballa en equipo e se planifica, non? E un instrumento esencial para o que estamos tratando é o que se chama o Plan Xeral de Atención á Diversidade. O Plan Xeral de Atención á Diversidade é obligatorio en todos os centros,
según ese decreto que tedes aí, decreto 229, de atención á diversidade. Todos os centros públicos e privados de Galicia teñen que ter un plan xeral de atención á diversidade. E aí se teñen que contemplar unha serie de medidas non para o TDAH, sino para toda a diversidade de alumnos que temos, non? Pero entre eles a LOMCE estableceu así con nombre e apellido que o TDAH, por se alguén se lo olvidaba, o puxo, non? É dicir, na LOMCE se puxo e incluiu especificamente o TDAH como un dos elementos que tiñan que formar parte dese plan, non? Existen medidas que son de tipo organizativo, non? E hai, no decreto, se establecen dous tipos de medidas, según se necesita unha autorización externa a quen adopta a medida ou non, e son medidas ordinarias e extraordinarias, non? A veces, se as leemos, podemos estar en desacordo de se isto é máis ordinario ou máis extraordinario, pero, bueno, é unha división, non? As medidas ordinarias quere decir que o profesor, o titor, o equipo docente, é dicir, donde se vai a aplicar, as aplica e non ten que pedir permiso, non? Cando falamos de medidas extraordinarias estamos falando, por exemplo, de algo que ás veces os pais e nais preguntan sobre os alumnos con TDAH, se necesitan unha adaptación curricular. A adaptación curricular é unha adaptación, digamos, dos contidos educativos, dos obxectivos, é dicir, do que se lle vai a ensinar e polo que se lle vai a avaliar a un alumno. A maioría dos alumnos con TDAH non necesitan ese tipo de medidas. O que necesitan son medidas das ordinarias para seguir a escolaridade como os outros, pero certas acomodacións ou certas adaptacións para que o poidan facer de mellor maneira. Estas medidas son copiadas así, copiar e pegar do decreto, é dicir, non son medidas específicas para o TDAH, son medidas para todo o alumnado, pero moitas delas benefician directamente ao alumnado con TDAH. A adecuación da estrutura do centro en canto horarios, agrupamentos, espazos, xestión das aulas, organización. Vos poño un elemento sinxelo que todos entendedes. Estamos no instituto, primeiro de eso, se incorporan alumnos e o xefe ou xefa do departamento de orientación do instituto sabe, polos informes de fin de etapa de primaria, que aparecen 4 alumnos, son poucos, con TDAH, e teño 100 alumnos, non? Un 4%, non son moitos. Pois, da igual que todos se apelliden Álvarez ou Pérez, non? Será oportuno, digamos, repartilos, non que se xunten, é dicir, tenen eso como criterio para adecuar mellor a intervención, non? Pois é un aspecto ben sinxelo de conseguir, pero que a veces non se ten en conta, non? Pero hai moitos outros referidos, eso, á organización, que benefician ao alumnado con TDAH, non? Tamén a adecuación das programacións didácticas, logo veremos un pouco máis sobre isto. A C beneficia particularmente ao alumnado con TDAH, é dicir, antes, cando estaba Iván falando do tempo, cando fixemos o do minuto, non? Recordaba que me decía unha nai de un alumno meu con TDAH que decía, el tiempo é su enemigo, me decía, porque é certo, non saben estimar o tempo, non? E unha cousa que está directamente relacionada con esa incapacidade e co tema da dopamina é como lles aburre o monótono, como lles aburre mortalmente. A todos nos aburre o monótono, non? Pero, bueno, buscamos estrategias para rescatarnos a nós mesmos desa monotonía, pero eles non son capaces, non? E todo que se sale da monotonía, a os grupos heteroxéneos, a titoría entre iguais, os proxectos, non? Todo o que se sale do ordinario, o que permite interaccionar cos outros, lles beneficia. A titoría entre iguais particularmente, cando vos falo de titoría entre iguais, hai unha cosa, por exemplo, un programa que se chama, se en moitos institutos, e é un bo programa que se chama TEI, non? Tutoría entre iguais, hai, digamos, se fai un curso de formación para os alumnos tutores, que son, por exemplo, alumnos de terceiro de ESO, e cada alumno de ESO tutoriza a un de primeiro. Non me estou referindo a eso. Me refiro a eso tamén, quero decir, pero o que fai o profe de terceiro de primaria, que ten a Javi, que o ten aquí sentado, e non é que o teña sentado cerca, é que o ten rodeado de dúas nenas que o teñen monitorizado, non? Son as compañeiras ideales,
que Javi, que dejaste de trabajar, Javi, eso va mal. Es decir, ese tipo de cosas que se fixeron toda a vida, es decir, todos os recordades nas vosas aulas cando erades alumnos, non? Todos os recordamos. Pois son elementos cotidianos que melloran o rendemento, non? Isto seguramente todos tedes oído falar disto, a adaptación dos tempos e instrumentos e procedimentos de avaliación. E generalmente cando falamos de TDAH, todo o mundo asocia con un aspecto que dar máis tempo aos alumnos con TDAH. Non está demasiado claro que necesiten máis tempo de maneira global. Moitos deles, desde logo, non o necesitan. Entonces, digamos, teñamos cuidado con isto, porque a veces chega un nai ou un pai ao colo, ao instituto do seu fillo, pedindo que o meu fillo din que necesita máis tempo, e o seu fillo é sempre o primeiro en rematar todos os controles. Eu conoce ese caso. Nós tivemos, no meu centro, alumnos que eran sempre, indefectiblemente, os primeiros en rematalos, porque eran rápidos, impulsivos, e non controlaban os erros. Despois outra cousa era como iban resoltos os controles. Pero para que darlles máis tempo? É dicir, pero pode haber alumnos que sí necesiten máis tempo, pero outros alumnos se benefician de outras adaptacións dos controles. Por exemplo, hai alumnos que teñen problemas para escribir, e entonces poñen, pregunta tal, di si es cierto e explica por qué. Es cierto, ¿no? Pero explica por qué no, ¿por qué? Porque, y entonces, no, prefiero. Pero con eso vas a sacar, ya, bueno, pero es que yo, ¿no? Y entonces, si eu quero saber canto sabe Javi, lle podo preguntar, Javi, explícame por qué puxeches aquí. Pues por esto, porque oralmente si mo di, con todo lujo de detalles, e eu sei canto sabe Javi. Non lle estou facendo un examen máis fácil, estou facilitando que él me diga o que sabe, ¿no? A veces hai circunstancias, por exemplo, e son cuestión de ir probando, é dicir, hai alumnos que se benefician de facer o examen non na aula cos outros alumnos, porque todo era como cando facíamos os das pelotas, todo os reactiva, todo é super estimulante para eles. E se Luisito, que está aquí detrás, di unha tontería, xa se queda enganchado a tontería medio examen. E entón se benefician de que? De ir a facer o examen no despacho de orientador ou de un profe de guardia, é dicir, nun sitio máis reducido e máis tranquilo. Outros o fan igual na aula que nese outro espacio, pero nós temos que saber que podemos facer cousas, que esas cousas non son darlle unha ventaxa ilícita a ese alumno, e que podemos encontrar estrategias para que él rinda o que debe, é dicir, saiba o que demostre no examen o que él sabe, e non rinda por debaixo do que él sabe, como veíamos que lles pasa a moitos alumnos. Esta é unha medida, os que teñades fillos de instituto, seguramente coñeceredes isto. As aulas de atención educativa e convivencia moitas veces son as aulas onde se manda aos alumnos que se sancionaron, non? Onde te mandan cando te ponen un parte, non? Se din os alumnos de instituto. Son necesarias porque son, digamos, é unha medida para, digamos, impedir que se repitan condutas indesexables, non? E, bueno, non digo que non, pero eso non vai a solucionar o noso problema, non? É unha cosa que é complementaria, pero eso non é o maior. Pero si as seguintes. O desdobramento de grupos e o reforzo educativo e o apoio por parte de profesorado que teña disponibilidade horaria, é dicir, profesorado que nese momento non ten clase, e podamos facer eso, pues, que é tan común en outros países, non? Que hai dos profes na aula, un está atendendo a uns, outro a outros, ou un pequeno grupo de alumnos sae a traballar e recibe atención individualizada, porque esa atención individualizada ou en pequeno grupo, ese seguimento de cerca, sí que beneficia moito, moito ao alumnado con TDAH. Non só ao alumnado con TDAH, pero para o alumnado con TDAH é fundamental. ¿No? Bueno, estas outras medidas, digamos, son máis para secundaria. Isto sería para alumnos con altas capacidades. Hai alumnos con altas capacidades e TDAH. Antes había unha pregunta, ¿sí?,
sobre eso, é dicir, non é que enmascare, que hai alumnos que teñen as dúas cousas. Cando se fala da comorbilidade, a comorbilidade non é... A ver como explico. É como cando colles cereixas de un cesto, sabedes? As cereixas nacen en racimos, e cando collo unha, me veñen as outras do racimo, enganchadas, incluso se engancharon con outras de outro racimo. É dicir, ao final a comorbilidade é algo así como se xogamos aquí ahora ao bingo, cada un ten un cartón con distintos números, e entonces alguén canta bingo, e eu digo, algún bingo máis? Eu tamén teño. Os dous cartóns teñen números que son compartidos, pero outros que están nun cartón sí, no outro non. Isto é o que ocorre coa herencia xenética dos trastornos do neurodesenvolvemento. Algúns están como en varios cartóns, no cartón do TDAH, no cartón do TEA, no cartón da dislexia, e por eso é posible que teñas varios. Se tes eses números, é posible que chegues a cantar varios premios, non? É dicir, a ter varios, e a veces incluso ocurre que non cumples os criterios. É dicir, si ten un TDAH de libro, non cumple os criterios para a dislexia, pero pouco lle falta. Pero eso lle está perxudicando no seu funcionamento. E claro, pensade, esa combinación, decíamos, a escola é un sitio inadecuado para o alumnado con TDAH no sentido que hai que atender de 9 a 2. E se encima hai que leer, e a mí se me dá mal leer, non? Wow, non? Estamos mandando o noso fillo, a nosa filla, a un sitio onde lle poñen cousas que se lle dan particularmente mal, pero é que é necesario que as fagan, non? Outra cousa que tamén teredes leído, si vos documentades sobre o tema de TDAH, é isto. E a Consellería en algún momento lle deu, para min, excesiva protagonismo, non? Ademais, decía, en caso de tal, el orientador aplica un programa de habilidades sociales, como se fora unha receta que se aplica e xa se transfire, non? E non é así, é dicir, a evidencia da xente que leva traballando sobre isto décadas, non de onte, sino décadas, nos di que, primeiro, que existe pouca transferencia e que, ademais, non todos os alumnos teñen un déficit de habilidades. Algúns non teñen ningún problema de tipo social e outros, o problema que teñen non é de habilidades, de saber que hai que facer. É dicir, Javi, que hai que facer se alguén che quita a pelota? E Javi cho di, hai que pedir, por favor, devolvesme a pelota. Entonces, por que lle pegaches unha patada e arrancaches a pelota? Javi sabía o que había que facer, pero o seu comportamento impulsivo non regulado pois levou emocionalmente a facer o contrario. Entón, por ir co orientador ou coa profe de apoio digamos, a adiestrarse en eso nos garantiza que logo no recreo vaya a pasar algo mellor? Pois xeralmente non. É dicir, os programas de habilidades sociales poden ser útiles para aqueles alumnos que o necesitan, efectivamente, e sempre metidos dentro dun programa de contingencias de conducta dentro da aula, non? De esos programas que coñeces de economías de fichas, non? No que dou puntos positivos, puntos negativos, é dicir, entonces aí sí poden funcionar. Ben, aparte desas intervencións de tipo organizativo a nivel de centro, non? Que debemos establecer no noso plan, hai intervencións que xa son, digamos, directamente de aula. E a mí sempre me gusta decir isto, sobre todo para os que sodes profes, e diréis, pero vamos a ver, si vas a decir cosas que todo o mundo sabemos que hai que facer, porque é así. E iso que garantiza que, aínda que vos puxen diapositivas nas que decía que o TDAH perxudica gravemente a marcha escolar do alumnado, aínda así todos coñecemos a adultos con TDAH, ou que o tuveron de pequeno, ou que aínda o teñen, e que lles foi ben a nivel escolar. Non? Por qué? Pois porque de toda a vida a súa maestra, o seu maestro, toda a vida fixeron estes principios metodolóxicos básicos, non? Desde unha perspectiva pedagóxica, adaptarse ao alumno, ir do concreto hasta... É dicir, ese tipo de cousas que son didáctica pura, non? Para os que traballamos nisto. E un elemento fundamental é, digamos, a veces é, digamos, o cambio de chip, non? É dicir, ter un chip
favorable a este alumnado, ¿no? Que ocurre a veces que cando un alumno cambia de profe, sin que haxa outra cousa, non iniciou o tratamento, non empezou a ir a un gabinete, non, a única cousa é cambiou de curso e de profe e mellorou ou empeorou, non? E é por qué? Pues, e el xe di, es que con este profe fatal ou con este profe genial, o lo que sexa, non? Entonces, hai algúns elementos que, digamos, o papel do profesorado é esencial, non? A mí me gusta comentar este estudio, non é un estudio moi grande, pero a mí me gusta porque é bonito. É un estudio no que se entrevistou alumnado con TDAH, alumnado universitario da Universidade de Berkeley, en California. A Universidade de Berkeley, California, é unha super guai, sabes, non? En Estados Unidos casi preocupa, o sea, é máis importante onde estudias que estudias, non? E Berkeley é un dos sitios que onde si estudias, wow, non? É como Harvard ou Yale ou tal, non? Entonces, este alumnado con TDAH que sorteou as dificultades e chegou e foi admitido en Berkeley, como fixo, non? Entonces, lles preguntaron moitas cousas a este alumnado e unhas cousas das cousas era sobre o profesorado que lles foi de axuda. Que cousas tiña ese profesorado? Dixeron, comento solo varias, non? Este é un esencial. Os alumnos e alumnos con TDAH son moi visibles. E son moi visibles cando están facendo mal. Todo o mundo o ve. E todo o mundo se decata. E a veces os profes e os pais tamén nos costa darnos conta de cando están facendo ben. De tal maneira que parece que ahora que o están facendo, déjalo, ¿no? Como tranquilidad. No, ese é un momento que hai que aproveitar para o reforzo positivo. Javi, que ben estás traballando hoxe? Porque todos sabemos que se a un neno ou nena con TDAH lle damos tempo suficiente, ao final o acaba facendo mal. Pero non esperemos a que o está facendo mal para entonces decir, reprender, non? Senón, cando está... e que el o note, que sabemos que é capaz de facelo ben e que o pode facer ben e que nos apreciamos. Este era un dos rasgos que máis valoraban estes alumnos con TDAH de Berkeley. E que eran comprensivos, aínda que estritos. Eles non valoraban para nada como positivo, este me dejaba hacer lo que yo quisiera. No, eso non lles parecía positivo. Senón que foran estritos, sí, me controlaba, pero me entendía, ¿no? E que entendía que eso era unha conducta. Decía unha vez Dani Martín, sabedes, o músico, decía que cando él era pequeno decía, os que tiñamos TDAH de entonces non nos chamaban hiperativos, nos decían que éramos malos, non? Eres así, malo, non é algo que che ocurre, algo que vai contigo, sino algo que ti eres, non? Si é unha cousa que estes alumnos decían que era positivo, era eso, eses profes que son capaces de distinguir ese mal comportamento, ese comportamento inadecuado, pero que non é a súa intención de reventar. Sí, Javi perturba a clase, pero, home, xa sabemos que le sale así, non? Non é que intencionalmente o pretende. Eso é moi importante. E eso nos leva a unha cousa, é dicir, unido co anterior, receta, facer en privado o negativo e en público positivo. E unha cousa que non está escrito aí, pero vos lo comento, é dicir, unha cousa que a mí me fixo gracia, porque eu teño visto isto. Javi, que ben estás traballando hoxe, non como o resto dos días, non? É dicir, te estou motivando, te estou reforzando, pero aí xa estou metendo doblada dicindo que isto é un espejismo que enseguida se va a acabar, que o normal é que ti o fagas fatal, non? Ese sarcasmo e esa doble tal, o valoraban estes alumnos como un aspecto moi negativo, non? E isto tamén é importante. É dicir, os alumnos con TDAH, cando son xa maiorciños, de pequenos non se dan conta, pero teñen a mesma necesidade. Son vistos polos demais. É dicir, o alumnado dunha clase de terceiro de primaria, non maiores, de terceiro de primaria, poden facer unha descripción, se lles preguntásemos, que non debemos facelo, de
quen é o que mellor lee, o que mellor calcula, o que mellor redacta, o que mellor tal, o máis simpático, o que di mellores chistes, o que se porta peor. É dicir, o mellor un se equivoca, pero se lles preguntamos aos 20 e sacamos un retrato robot feito polos 20, sale perfecto, non? Entonces, tamén saben como é Javi. E cando, por exemplo, o profe di ensino participativo, vamos a deixar que elixan eles e elixi de equipos, Javi se queda de último porque é rexeitado polos outros, porque Javi é un pesado, Javi non se entorpece no noso traballo, Javi non sei que, o que non para, profe. Entonces, os profes que se dan conta deso e protexen a Javi dos seus compañeiros, non o deixan quedar en evidencia. Eso era tamén un aspecto moi valorado por estes alumnos con TDAH e exitosos na súa vida académica. Ben, pasamos a como organizar a aula, non? Unhas normas básicas. Hai un tema, e a mí me gusta falalo porque ademais o vivín... A ver, eu fui un dos que participei no protocolo de TDAH, sabedes, que fixo a Consellería de Educación e a de Sanidade, non? E unha vez, sendo un dos autores, no meu centro veo unha mamá moi informada, do protocolo en mano, queixándose de que o seu fillo non estaba en primeira fila, non? E claro, lle tuvemos que explicar, este alumno do meu centro tiña unha profesora titora desas que vos decía que ten o chip, e ten algo que só algúns profesores teñen super ben, é dicir, unha gran profesional, e que ti entras na súa aula e ves que todas as medidas que eu podo explicar aquí hasta as 12 da noite, non? Lle salen de forma natural, non? E que ben está organizada a súa aula. E ainda así, esta mamá veo e lle di que o seu fillo non está en primeira fila, o seu fillo estaba donde tiña que estar. É dicir, se a mí me preguntasen, diría, é que ten que estar aí. Ten que estar aí. Porque hai alumnos que se están en primeira fila que están mirando para atrás todo o tempo. Non? E despois de varias probaturas e de outros máis alumnos que había con TDAH en aula, estaba onde tiña que estar. Non teñen por que estar en primeira fila, teñen que estar donde a súa profe, o seu profe, considere que para eso son os profesionais e que se eviten distraccións. Claro, se poñemos ao lado da ventana, pois claro, esa non é a ubicación máis adecuada, sobre todo se na ventana hai actividade fora, non? E permitir un control frecuente, esas son as dúas claves fundamentales, que non se distraia e que o poida controlar frecuentemente. Eso pode ser na primeira fila, ou pode ser aquí nesta esquina, ou pode ser... E outro aspecto que tamén é importante é evitar a segregación, non polo feito de que se distrae e que entonces o separo. Digo, así ya non se va a distraer, e o poño apartado de todos, non? Eso, digamos, durante unha época, e en nome do TDAH tamén se fixo. E incluso se buscades en internet, o encontrades facilmente, se diseñan cubículos e se venden para que o alumno esté como rodeado de un posto de traballo encerrado, que só pode mirar hacia frente. Hai uns que venden en Israel, que están feitos dunhos metacrilatos de colorines moi bonitos, non? E combinado con unha pelota destas de pilates, e aí está metido en esa burbuja o alumno. Eso non é moi ecolóxico realmente. E o que vos falábamos antes, seleccionar o compañeiro axeitado, eses alumnos que lle axudan a controlarse, que lle facilitan, que lle fan esa labor de titoría entre iguais, non? A veces os profes saben e xo din, non? É dicir, sí, pero digamos, o compañeiro de Javi hai que renovalo, porque claro, cansa, non? Agota. Unha vez me decía unha mamá, decía, falando do que falábamos antes das relacións sociais, me decía, no, él fai amigos moi rapidamente, moi facilmente, pero tamén os perde enseguida. Yo creo que los agota. E era certo, era así, ¿no? Entonces, si Javi agota, hai que facer unha renovación de alumnado, ¿no? Para ir rotando, sin que todos nos demos conta de que Javi é como unha patata caliente que nos vamos pasando, claro, porque eso sí que afecta a súa autoestima, ¿no? E en todo caso, a ubicación, hai unha palabra clave no TDAH que é esa, contingencia. Contingencia é
esta conducta, esta tarea, este resultado ten unhas consecuencias. E si esta conducta ou esta tarea é distinta, non pode ter as mesmas consecuencias, non? É dicir, para algo ben ten que haber unha consecuencia positiva, para algo mal non pode haber esa mesma consecuencia, non? E, por exemplo, a ubicación é algo que eu podo manexar contingentemente. Javi, que ben estás traballando e querías estar ali sentado con Ramón. Eu xa sei que non é moi adecuado o compañeiro, pero é que Javi hoxe traballou tanto, está facendo ben, vamos a deixar de estar con Ramón. Javi, non podes estar con Ramón, pero non estás traballando. Iso é contingente. Vale? Non é haga lo que haga, da igual, a mí me van a tener sempre aquí. Bueno, sobre a organización da aula. Isto é para todo o mundo, non é só para... As aulas deben ser así, non? O que pasa é que, digamos, canto máis visual e explícita sea, máis lle beneficia ao alumnado con TDAH. Hai cousas que todo o mundo... Todos somos alumnos, antes de, non? O que seamos agora. Todos somos alumnos. Recordades cando erades alumnos, é dicir, todos sabíamos, por exemplo, que va a preguntar el de sociales en el examen, non? Eso forma parte da profesión de alumno, ser capaz de predecir os profesores, saber que podes facer, non? É dicir, hai como todo un universo sobreentendido que todo o mundo sobreentende que tal, non? Todos ya lo sabemos, menos Javi. Javi, hai que decirlo explícitamente, Javi, isto non se pode facer, Javi, isto sí se pode facer, Javi, isto é o que debes facer ahora, vale? Entonces, ese tipo de cousas organizadas, estructuradas, e con carteles e con esquemas visuais, pero eu habitualmente cando falo desto me sale sin querer a experiencia dunha nai dun alumno meu, que é desto que tamén se falou nas anteriores ponencias, que foi a buscar valoración do seu fillo maior e acabou tamén diagnosticada ela, porque ela tamén cumplía os criterios para un TDAH de adulto e pasou a tomar medicación, ¿no? Entonces veo a estas actividades de formación, se documentou e chegou a isto das axudas visuais, e encheu a casa de axudas visuais, de cartelería por todas partes. Eu non a vin, pero tal como ela mo describía, debía ser algo moi decorativo seguramente, pero bueno, carteles na nevera, en el pasillo, porta del... Es decir, que eso xa, digamos, fatigaba e non era informativo, non? Imaginámonos que vamos pola autopista e en 3 kilómetros cada 100 metros hai un sinal de tráfico, non? Avisándonos ou informándonos de non sei cantas cousas. Despois xa non vemos nada, non? Entonces, teñen que ser cousas non decorativas, non bonitas, sino cousas informativas que lle sinalen a Javi, o mellor na súa mesa, non? Unha pegatina que lle di, Javi, hai que facer así, non? Ese tipo de cousas lle axudan e tamén lles axudan moito ser encargados, ser axudantes. E outra cousa que tamén todos o coñecemos de cando éramos alumnos. A quen deixaba a profe o cargo para que apuntaran ao encerado quen se porta bien e quen se porta mal. A Javi. Sin saber que Javi tiña TDAH, porque hai 40 anos, a profe dese outro Javi de hai 40 anos, non sabía o que era o TDAH. Xa existía, pero non tiña ese nome, xa tiña ese nome realmente, pero bueno, aquí non o coñecíamos. Vale. Eso lles axuda, e lles axuda moitas veces ir a buscar unhas fotocopias, lles axuda a esa necesidade que teñen eles de moverse, lle estamos dando unha coartada legal para moverse legalmente, mellor que se mova ilegalmente. Eles, se non, buscan estrategias, se son listos, buscan, se me cayó o lápiz, podo ir a afilar, non? Para moverse. Pero démoslles nós oportunidades, non? Sobre as tarefas que falábamos antes, decir, adecuar as tarefas. Canto máis breves, millor. Canto máis variadas, millor. Canto menos monótonas. E, como son alumnos que xa dixemos que tiñan un problema de productividade, é importante priorizar. A mellor un profe de matemáticas di, vamos a ver, pola miña experiencia como profe de matemáticas, para que un alumno de tal curso aprenda o mínimo como un múltiplo necesita facer mínimo de tantos exercicios, 20. Pero eu xa sei que Javi non é capaz de facer 20, entonces
Ainda que xa sei que era mellor que fixera 20, vamos a ver se fai 12. Vamos a marcarnos un objetivo conseguible, non un inasequible, porque entonces o que nos vamos a encontrar é co fracaso, non? Entón, hai que priorizar. Bueno, vamos a facer os 12 máis importantes, os 14, a ver si chegamos a eles. Vale? E podemos combinar, o priorizar, facer menos exercicios, con variar, facemos a hora deste tipo, a hora do outro, non? Non toda a hora, con mínimo como un múltiplo. 50 minutos de mínimo, no, vamos a variar. Vamos a pasar a triángulos e a ángulos. ¿No? A opcionalidade é algo que lles gusta. ¿No? Por cal empezamos? Por os triángulos ou polo mínimo como un múltiplo? ¿No? A opcionalidade do alumnado con TDAH sempre é empezar por o que lles gusta máis e lles costa menos. Eso é o que fan tamén cando estudian os exames. Non só é que moitas veces o fan mal, que aparte de eso moitas veces o estudian mal. Estudian a parte do tema que xa medio se saben e lles gusta. E esa máis árida que non lles gusta nada, pero que o resto do alumnado sabe que é a que vai caer, pois a van deixando hasta que ao final xa non lles deu tempo. Esa parte non me deu tempo, profe. As actividades con soporte informático lles benefician tamén moito, vale? E o que falábamos do tempo, el tempo é o seu enemigo, non? Pois, para non estar perdidos no tempo, axuda usar temporizadores, non? Ese, por exemplo, é un modelo que temos no meu cole, dunha casa francesa, e se vai vendo como o tempo desaparece físicamente, se va borrando eso, pero hai unha cosa parecida que se usa para tablets ou para móviles Android, e además é feito por unha xente de aquí de Galicia, o fixeron para alumnados con TEA, pero nos vale para nos igual. Ou hai os temporizadores, sabedes, de cociña, tamén valen, ou poño no móvil unha conta atrás, pero é dicir, Javi, tes 4 minutos para facer ese exercicio, é suficiente, porque hai un autor holandés que di que os alumnos con TDAH son invariablemente variables. É dicir, teñen esa variabilidade que todos temos, pero a nosa é así, o alumno con TDAH é así. Ten que ver con mecanismos neuronais dos que vos falou Iván, ou con un que se chama rede neuronal por defecto, que é esa que fai que nos quedemos pasmados. Debía estar esa rede calada mentre nos estamos nunha tarea, e está, pero no alumnado con TDAH esa rede se desperta e de repente están pensando en las musarañas, ¿no? Porque despertou esa rede neuronal por defecto. Ben, finalmente, intervencións centradas no propio alumno con TDAH. Mira, este señor Rasselbach pasa por ser autor así máis reputado no campo do TDAH a nivel mundial, non? O que máis citas ten, etc. ¿no? E el suele decir isto, ¿no? Que o TDAH non é un trastorno da habilidade, é un trastorno da actuación. É dicir, é un trastorno non de que aprendas a facer algo, sino de que o fagas. Vale? É un problema para os que traballamos no ensino, porque os mestres temos, digamos, a nosa vocación é ensinar a facer. Pero este non é o problema deles, si o sabe, é o que falábamos da habilidade social coa pelota e a patada, non? Unha cousa é que debo facer e outra cousa é que fago, non? El lle chama usar a experiencia no punto de actuación. Eso ten unha consecuencia brutal, e é que as cousas funcionan donde eu as uso. Se eu uso unha estrategia que me está funcionando, na clase de matemáticas, me está funcionando na clase de matemáticas. E agora chega o de sociales e non a usa, pero digo, no, pero agora xa se transfire. No. Se ti usas outra estrategia, pois o funcionamento vai ser distinto. Incluso a veces pode ser de rebote, peor, non? Entonces, as cousas hai que utilizalas. A veces o típico mestre principiante, ou logopeda principiante, ou psicólogo principiante, é dicir, profesional que intervén con estes alumnos e usa eso que falábamos antes, a economía de fichas, fai un tableiro con unhas pegatinas de colorines para poner, tal, fenomenal, monísimo, para 3 semanas. E despois das 3 semanas, a ver, isto non se pode hacer así,
No, eso non vale. Hai que facer cousas que sean facilmente asumibles para usar todo o tempo, non? Se recordades nas diapositivas, cando Iván poñía aquela diapositiva no que se veía como maduraban a corteza cerebral de un cerebro sin TDAH e un cerebro con TDAH, non? Hai un retraso na maduración cortical, non? Son os estudios de Philip Shaw. E Barkley sobre eso, el di unha cousa que lle chama a regla do 30%. E que enseguida os que sodes profes vos daredes conta, é dicir, vamos a verla aplicada, é dicir, nesa parte do córtex prefrontal do que vos falaban antes, pensemos que este alumno de terceiro de primaria que ten 8 anos, realmente o seu córtex prefrontal é como dun alumno que está rematando infantil. Os que sodes pais, si tedes un neno con TDAH, unha nena con TDAH, e o maior ten 2 anos máis que o seguinte, que non ten TDAH, el pequeño é máis responsable, non ten mellor vocabulario, non calcula mellor, non ten un cociente intelectual, non ten, o maior é maior e é máis listo, claro, carai, ten 2 anos máis, pero a ese nivel de autocontrol, de organización, de planificación, de funcionamento executivo, como vos decía Iván, o seu córtex prefrontal é máis inmaduro. Claro, eso é ese alumno de primeiro de ESO que é como un alumno de terceiro de primaria. Que ocurre? Que eses profes dos que falábamos antes que teñen esas estrategias que lles salen, ao final, que están facendo? Están adaptando a súa metodoloxía a que usaban cando estaban en terceiro de primaria. Entendemos? É dicir, lo estoy tratando como se fuera máis pequeño, porque é que é moi infantil. Pois é así. Eso, Philip Shaw o encontrou nas cortezas cerebrais dos nenos e nenas que ele investigaba, e é un feito bastante evidente, non? E ademais, como tamén aparecía nas gráficas, non é un proceso de maduración retardado, pero normal, é dicir, ao final acaba madurando. Eso, aos 30. Russell Barkley seguiu a un grupo de nenos e nenas con TDAH e a outro grupo equivalente sin TDAH en Milwaukee, desde os 7 anos hasta os 27 anos, durante 20 anos. Aos 27 empezaron a ver que sí, que algúns por fin parece que están madurando. Aos 27. Cando os viron aos 21, dixeron, ainda non. Eles decían, ademais, os propios nenos, rapaces xa de 21 anos e rapazas, decían, sí, ahora eu xa non teño ningún problema, pero decía, bueno, vamos a preguntarlle aos seus pais, ás súas novias, aos empleadores, e decían, sí que ten, seguimos igual. Seguimos con esa inmadurez que parece que teñen 13, vale? Ao final, o diseño da resposta educativa ten que basarse non en eliminar síntomas, en corrixir síntomas, sino en analizar a repercusión, é dicir, en que lle está perxudicando o TDAH a este neno, a esta nena, na súa... É dicir, cal é o maior problema que ten? E volvemos ao tema da comorbilidade, é dicir, un alumno non é un TDAH, é Javi, que ten TDAH, pero o mellor pode ter máis problemas, non? Non son problemas, é dicir, se Javi, en vez de vir, se os pais de Javi, en vez de vir aquí, van á Asociación Galega de Dislexia, dirán que Javi é un disléxico que tamén tiene TDAH. E vos decides, no, Javi é un alumno con TDAH que tamén tiene dislexia. No, ten as dúas cousas. Eso é a comorbilidade. E as dúas as ten porque están emparentadas na súa carga xenética. Entonces, un alumno de terceiro de primaria que aínda non lee, cal é a miña primeira meta? Ten que ler. É dicir, un pouco, digamos que a miña intervención ten que ser como as dos médicos de urxencia cando chega un paciente politraumatizado dun accidente de tráfico. Por onde empezamos? Si ten pierna rota, fractura, por onde? Pola ferida que máis compromete a súa vida, non? A súa supervivencia. E despois desta a la outra. Vamos así. Pois aquí é un pouco o que temos que facer tamén
E non decir, non, como tiene TDAH, non, vamos a ver que problemas ten a nivel escolar este alumno. É dicir, identificar as súas necesidades educativas, que eso é algo que hai que facer según os plans de atención á diversidade, non só con o alumnado con TDAH, con todo o alumnado que teña problemas de diversidade. Estos xa vimos que son algúns dos... É dicir, algúns alumnos teñen, bueno, isto de cando faltan a clase vai millor, non traballan, e isto a veces orixina atraso escolar. Pero aparte de eso, hai alumnos que aparte de eso teñen dificultades de aprendizaxe. Non? Cando antes estábamos facendo o xogo do cálculo mental, non? O cálculo mental depende da memoria de traballo, pero tamén depende dunha habilidade para o cálculo que está relacionado, é dicir, hai persoas que teñen discalculia, é dicir, que teñen un trastorno na capacidade para entender os números, para entender que 8 parece como 4 veces 2. Entendelo así de maneira sin calcular, ¿no? E iso está relacionado pues eso, tamén con certas zonas do cerebro, igual que ocorre coa dislexia. Entonces, o que vos decía antes, é dicir, a resposta educativa que demos ten que ser unha resposta real, fácilmente implementable. 5 minutos, bien. Pensade eso, que a prevalencia do TDAH indica que vamos a ter 1 ou 2 por aula, pero a veces son 3. E outros alumnos con outras dificultades, non só teño que atender a Javi, teño que atender a todos os alumnos e hai máis que teñen necesidades. Entón, teño que facer cousas que poida facer de maneira fácil e, bueno, vamos así, moi de corrido sobre a colaboración coa familia. De quen se hereda o TDAH, se é tan heredable? 80%, non? De quen se hereda? Pois dos pais. É dicir, que é moi fácil que nos encontremos con un pai ou unha nai, como esa que vos comentaba eu antes, que teña TDAH ou non cumple xa os criterios, pero os cumplía de pequeno, como decía a abuela, que falaban antes, non? Ou non chegou a cumplirlos nunca todos, pero casi, non? Entonces, estas son as familias co que os mestres e as mestras temos que traballar, non? Eso, digamos, precipita que se poidan aparecer dificultades como estas, non? É dicir, que empecen moi ben os pais colaborando, pero se rápidamente se cansen, se non hai se frustren, é dicir, isto non funciona, se son eles así, que abandonen as intervencións, que abandonen a medicación. Cando estamos vendo a mellor desde o ámbito escolar que está funcionando, que non lleva aí mellor, pero un día houve algo adverso na casa e a abandonaron. Eu vos podo falar de casos reais de que foi así, non? E a veces, pois, que fagan, digamos, demandas pouco sensatas, non? É dicir, de alguna maneira, vamos a saltarnos isto, de alguna maneira que nos culpabilicemos mutuamente, non? Estas son algunhas das argumentos cruzados que se usan ás veces, non? Polos parte dos pais, decir que es que esta profe non sabe, non? Cuestionar, sí, pero non colaborar, ou colaborar de maneira intermitente. E, por outra parte, isto que xa sabemos, é dicir, non é un problema de crianza. Unha mala crianza empeora un cuadro de TDAH, pero non é a causa, nunca é a causa. Se os pais son desorganizados, se a casa é un caos, se non hai normas e tal, eso fai que ese alumno, esa alumna, este peor. Pero non é a causa do seu TDAH. Cuestionario o tratamento farmacolóxico, que a veces, eu creo que desde hai uns anos cada vez menos, non? Pero decir, estoy en contra da pastilla, así, de maneira xenérica, pois é unha cousa incluso irresponsable, diría eu, non? E decir que isto é un desastre e que aquí non hai nada que facer. O pronóstico se facía, decir, o que vos decía antes, que se decía hai 40 anos ou 30 anos sobre non vale para estudiar. Este niño non vale para estudiar, non? Era o pronóstico que se facía. É dicir, debemos avaliar tanto mestres como pais en que situación estamos. Se estamos
tirando uns para un lado, outros para outro, estamos todos tirando para... Temos un problema con Javi. Non é culpa de Javi. Javi non é responsable dos xenes que lle tocaron en sorte. Non é culpa súa. E entre todos, non? Entre familia e profesorado, pois temos que facer o posible para tirar do mismo lado e sacar a Javi adiante. Porque, ademais, é posible. Non? Para eso, digamos, un aspecto fundamental é a información fluida e frecuente. Os que sodes pais sabedes que moitas veces o vosso fillo ou a vosa filla é como se atravesara unha barreira destas do espacio, para outra dimensión del espacio. Que fixeches en clase? Non che saben decir, non? Non se acordan de nada do que pasou en clase, non? E entonces nós vamos un día a clase a falar coa profe, unha tutoría, e entonces vemos unhos murales que todo o mundo fixo. Menos Javi non o fixo. E a nai non sabía que o había que facer. Como vais a ver? Entonces necesitamos unha información a diario, non? A axenda é un elemento, pero resulta que, recordade, problema de tipo organizativo. Javi o que peor usa a axenda. Hai que axudarlle, o sea, recordade, o módulo cerebral de axenda de Javi, que está en quinto, é de segundo de primaria. Se os de segundo non lles pedimos que usen a axenda autónomamente, a Javi non lle podemos pedir, pero lle temos que axudar. Se decimos, no, este niño es de quinto, yo ya non le ayudo. Se decimos isto, pois non vamos a conseguir bons resultados, non? A veces o que ocurre tamén coas axendas é eso, que os pais, cando as abrides, decides, as abrides con medo, a ver que vai a poñer. Todo está en vermello e todos son recriminacións do que Javi non fixo, non? Ten que ser algo máis informativo, non só poñer o negativo, non? Como decían os alumnos de Berkeley, que tamén poña cando fixen ben. Hai instrumentos deste tipo semáforo, que son moi facilitos de usar e que son fáciles e informativos, non? E hai cousas como isto, non sei se o coñecedes, sino o avalar. Claro, o avalar medín con contingencia e inmediatez de segundos que o meu fillo non foi a clase, onde está, non? Pois o mismo tamén me pode decir que traballou ben ou traballou non solo, non trajo os deberes, sino que ben traballou hoxe Javi, que decir, non? Cunha nota super simple, se pode facer. E iso é económico para o profesorado, informativo para os pais, se queren usar tamén un manexo de contingencia, se queredes usar a nivel de casa, non? É dicir, como premiamos que esta foi unha moi buena semana? Primeiro nos temos que enterar de que foi unha moi buena semana e non lo teñen que decir o profesorado. Finalmente, comentarvos, bueno, eso, sobre que existe ese documento, non? O protocolo que o mellor xa tedes visto, que se pode descargar, que dá unha serie de orientacións, non? De boas prácticas e de guía, non? Para o funcionamento eso, entre o ámbito sanitario e o ámbito educativo. E nada, moitas gracias e se queredes eso, se sei responder as vosas preguntas, fareino con gusto. E bajo tu experiencia, Javi sabe adelante? Hai nos que sí, hai nos que non. A ver, se sabe que, digamos, que é un elemento de risco. É dicir, que eso é como, imagínate, tomar grasas todos os días, canto perxudica o teu colesterol. Bueno, pois non os máis, noutros menos, pero que perxudica, non? E que se pode facer unha estimación de análise do risco, non? Sí, eso se sabe, non? Pero bueno, claro, sabelo de unha persoa en concreto, eso é máis complicado, non? Hai elementos, falábamos antes de si, por exemplo, a alta inteligencia é un factor protector, porque claro, se ao final Javi podía sacar 9, pero por su TDAH saca 6, ainda así aproba, mentras que o seu primo que saca 6, que podría sacar 6 e saca 4, non? Entonces está suspendendo e Javi non. Entonces, bueno, hai elementos que protexen a familia. O apoio familiar protexe moito. É un elemento protector que minimiza, o sea,
que fai que a repercusión sea menor. É dicir, eses alumnos que ves que os pais se preocupan, que ves que reciben apoio extraescolar, e non necesariamente ten que ser nun gabinete super especializado, a mellor é simplemente alguén que ten ese clic, non? Que decíamos que o entende e que se adapta a él e que lle axuda a facer as tareas, lle axuda a entender o que non entendeu pola mañán, e entonces ese alumnado vai millor. A veces sabemos que van indo con dificultades, que o mellor repiten un curso de la ESO e un de bachillerato, e finalmente aprobaron a selectividade, que máis sabedes que esa proba tamén lle la adaptan ao alumnado con TDAH, e entran á universidade. Claro, aí, digamos, necesitan ser eles autónomos, entonces é máis complicado moitas veces, salvo que ás veces na universidade encontran aquelo que lles carga as pilas. Imaginémonos que Javi, o seu, sempre foron as máquinas. Se entretiña con todas as máquinas. Non facía os deberes do mínimo común múltiplo. E agora entrou nunha enxeñería. E eso é lo suyo. E entonces aí está enchufado. ¿No? Entonces, sí, pero complicado que rematen, ¿no? Que rematen os estudios universitarios. Teñen sempre un montón de obstáculos que teñen que afrontar eles solos, non? De maneira autónoma, e teñen 18, 19, 20 anos no seu DNI e na súa corteza cerebral, ainda teñen 14, 15. Entonces son como ese alumno de primeiro de eso que o metes na facultad de informática. Que vai facer? Estar na cafetería, non? E xogando os videoxogos. O que faría un rapaz de 15 anos, non? Con tanta liberdade. Pois iso é o que fai o alumno con TDAH na facultade de informática moitas veces, non sempre, pero moitas veces sí. Eu concordo contigo no tema da organización familiar. Penso que estos nenos son de casa, con ellos, digamos, en eso primaria, e vexo que son moi influenciables ao apoio na casa. Moi influenciables se reciben un apoio focalizado no rendimento, na optimización do aprendizaxe, un aprendizaxe executivo, como decía o anterior ponente, digamos, a mellora é radical. Non sempre, é dicir, digamos, eres afortunado en ese sentido. Hai pais que o que che din é parece que estoy tirando el dinero, por exemplo, con clases de apoio, porque parece que por un oído lente e por outro le sale. Hai pais que che din eso. Sí, pero eso tamén o dicía, hai moita variabilidade en canto a concentración e intensidade pues, na actividade. Por exemplo, a veces deixo pequeno 20 minutos ou media hora con un inicio de tarea e avanza 2 ou 3 líneas ou 4. Me poño eu con él e é capaz de afrontar toda a tarea pues, en 7 minutos. Sí, cando van como soportados, ¿no? Como andamiados por alguén que lles axuda, van moito mellor. Eso eu o aprendí por experiencia durante 5 ou 6 anos. É dicir, eu penso que as familias deberían de ter orientacións máis específicas. É dicir, para facer unha organización familiar integral de apoio a ese rapaz e con orientacións específicas. Pero eu quero insistir no que falábamos da heteroxeneidade, é dicir, que non a todos lle funciona o mismo, é dicir, por exemplo, eu teño alumnos que lles funciona moi ben cando lles axudan os seus pais. Hai alumnos que eu teño, ou tuven, que é mellor que lles axude outro, porque teñen unha batalla e pasan de 4 a 9, 5 horas para facer unhas tareas de primaria, con guerra, é dicir, acaban todos fatal, non? E entonces moitas veces eu recomendo, é dicir, busca axuda externa, é dicir, busca eso, unha rapaza que é estudiante de magisterio e que está dando clases particulares. Non o metas nunha academia porque volvas a reproducir o esquema de clase, non? Pero busca algún tipo de axuda externa, porque, digamos, xustamente coa súa nai ou co seu pai, non, e a outros sí, a outros lles vai ben, é dicir, é variable, é moi variable. E xa digo, depende, é dicir, cando falamos, o TDAH, digamos, é un, como se decía nas anteriores ponencias, é un consenso sobre algo que lles pasa a estes alumnos nosos, non? Pero sabemos, o do cartón de bingo, sabemos que non a todos lles pasa, é dicir, non todos teñen as mismas
áreas afectadas no seu cerebro, nin da mesma maneira. Non todos teñen o seu funcionamento, en canto ao funcionamento executivo, en canto a velocidade de procesamento, en canto a habilidades lingüísticas, etc., a dificultades de aprendizaxe, son moi variables. Eso non pode ser unha, digamos, entre comillas, unha excusa para non facer nada. Non, pero é un argumento para saber que hai que facer o que funciona en cada momento. Claro. Entón, eso é, mira, vamos a ver, eu alguna vez teño posto en algún curso, e era aquí en Ferrol en concreto, unha diapositiva na que se veía un quebrantahuesos, coñecedes esa ave, non? É un cazador, o sea, ten unha técnica depurada. Colle un oso, o suba lá arriba, o lanza, rompe a médula, é dicir, unha técnica depurada. Pero isto non é o que hai que facer co TDAH, non é a técnica do quebrantahuesos, é a da pega ou a do corvo, que son animales oportunistas. Un día comen un grau de trigo, outro día encontran unhas migas de pan, non? Outro día van ao recreo do cole e saben cando remata o recreo e baixan a picotear os restos dos bocadillos, é dicir, son moi inteligentes os corvos, son oportunistas, buscan o que está, o que lles funciona en cada momento, non? Esa é a técnica que temos que decir, o oportunismo, é dicir, o que funciona con cada momento, con cada alumno, ou con cada pai co seu fillo, o que funciona. E está moi ben, por eso, pertencer a grupos con outros pais, outras nais, non? E a ti que xe funciona? Pois a min isto, o comentamos e probamos, nos damos conta que hai cousas que nos van funcionando máis ou menos ben a todos, outras que a uns se funcionan, a outros non, nos coles nos pasa o mismo, non? Unha vez unha profesora me dixo, veu a nai a decir que sospeitaba que o seu fillo tiña TDAH, por isto a nai era enfermeira, resultou que se o tiña. E entonces cando yo dixen a súa titora, me dixo, me di a nai de fulanito que cree que ten... Dixo, non, imposible. Eu veño de outro colexo e tuve hai 3 anos un con TDAH e non se parecía nada a este. Xa, pero era outro TDAH. Era outro neno. É dicir, non se teñen que... Teñen uns elementos, a inatención, a impulsividade, a hiperactividade, pero despois son Javi, son Luís, son Marta, son Rosa. Vale. Tes máis cuestións? Eu que quería comentar, hai varios profesores, pero que non se ofendan a aire. Eu que vexo, por experiencia propia, é que en primaria, a maioría, hai profesionais bons e malos como en todas as profesións, pero en primaria notase esa preparación de que se estudia pedagogía, de que se estudia outras técnicas máis orientadas á educación, non? En a secundaria, hai moitos profesores que fixeron unha carreira universitaria, como pode ser química, e despois fixeron un cursillo para ser profesores. E iso é o que eu noto a faltar na secundaria. Esa xente que ten vocación de ensinar, eso pode darse. Pero eso non é a explicación do que pasa no cambio de primaria a secundaria. A explicación do cambio de primaria a secundaria é máis complexa. E ten que ver con que, efectivamente, organizativamente, funcionamento en primaria e en secundaria, é dicir, en primaria con basicamente un profesor ou profesora titora, non? E só algunhas clases con outro profe, mentras que en secundaria, aínda que todos fixeran supercursazos, non? Sobre TDAH, resulta que hai un grupo e teñen menos incidencia sobre a exigencia curricular de organización é maior. É dicir, por exemplo, non son mellores os profes de segundo que os de terceiro de primaria. E, sin embargo, sabemos que no paso de segundo a terceiro, en terceiro se exixen un aumento das habilidades organizativas que é mortal para o alumnado con TDAH. Moitos en terceiro é o seu gran curso difícil. Por qué? Xa non se escribe no libro. Hai que copiar na libreta. Eso implica un aumento da productividade. É dicir, teño que traballar moito máis. Eles non se dan conta, non o digan así. Pero que difícil é todo isto. Hai que trabajar mucho. No paso ao instituto volve a ocurrir o mismo. Hai un salto. E ademais diso, os alumnos son adolescentes. E os pais o notades na casa, que ahora responde, que ahora tal, que ahora
é moito máis problemático do que era, pois eso tamén ocurre. Se estaba falando desa serie de actuacións que nombraches aí, esas actuacións eu nas vexo en secundaria. Eu falo disso, a ver, será. Haberá institutos, haberá profesores, hai profesores. E hai profesores de apoio tamén en secundaria. Pero eu non vexo esas adaptacións nas vexo. É dicir, eu formo parte dun departamento de secundaria, é dicir, sabes, os centros de primaria estamos adscritos a un departamento de secundaria, temos reunións coa orientadora de secundaria, e son os nosos alumnos que van a ese centro e facemos un seguimento de como lles vai e vemos que, decir, a mí a veces cando digo, sí que noto que existe preocupación e seguimento e tutorización dos meus exalumnos, cando pregunto, os coñecen, están actuando, intervindo sobre eles, pero moitas veces é complicado. É o que vos decía, non é que os profesores universitarios xa non teñan ni idea de pedagogía, non, é que o ecosistema universitario é ese e as exixencias para sacar unha titulación universitaria son esas e están solos ante o peligro, non? Bueno, pois, digamos, ese é o paso final, pero o instituto é un paso xa intermedio cara a él e é complicado, non? Ademais, os alumnos con TDAH soen decir que non lles pasa nada. Algúns queren abandonar a medicación porque din, a mí non me pasa nada. Teñen como unha falsa ilusión de que todo va bien. E entonces hai un montón de elementos de verdad complexos, é dicir, hai xente que leva, pues un profesor da Universidade de Berkeley en concreto, Bernstein, leva anos investigando eso, o paso de primaria a secundaria, ali en Estados Unidos, é dicir, que non se dá só en España, se dá en todo o mundo. O paso supón unha intensificación dos problemas, non dos síntomas, pero da repercusión, sí. E ten que ver con todos eses factores. Non só coa formación inicial ou continua do profesorado, con moitos factores. Sin que eu negue que poden existir casos como o que ti dis. Pero, bueno, son algúns casos. Máis cousas. Bueno, tenemos ya que terminar, que íbamos a hasta las 8:30 y ya nos pasamos bastante. Muy bien. Bueno, pues muchas gracias a todos. Ha resultado útil e interesante y bueno, pues hacemos muchas de estas jornadas en toda Galicia y actividades, lo podéis seguir todo en las redes sociales y si alguien tiene interés en que le incorporemos como usuario para recibir correos informativos, pues nos mandan correo y incorporamos a la base de datos y así, sin ningún compromiso, ¿vale? Muchas gracias. Muchas gracias.